Chegando a lonxa, fan a subasta, a baixa, como é tradicional en Galicia. Recorda de vir os mercantes aquí de vela. E agora son de máquina todos, que son hasta de 5.000 toneladas, de 2 e de 3, que carretan moita pedra para o estranxeiro e para España. Non sei, pero máis de 1 millón de toneladas ao ano, moito máis, o que quizás 2 millóns. E despois aquí entran barcos de fora con pesca e outras mercancías, madeira, lévanos para o estranxeiro tamén, e máis polo interior, por carretera, moitos coches de madeira para fábricas. E que o pueblo hoxe na actualidade desarrollase moi ben. Solamente pode haber algún detalle como o que pasou. Lleva aquí uns 2 días de huelga, pero eu creo que se arreglou todo. É un puerto de refugio na actualidade, que antes non, era unha errada. Foi enmendado por 3 veces, o rompeolas, e hoxe é un puerto de abrigo. Tanto mercantil como en pesca. Hoxe o pueblo está moi ben. E o Pincho tamén carreta moito peixe para aquí, moito. Vanse sobre uns 800 ou 900 millóns, e hai anos que pasou os 1000. Moita pesca. O Porto de Cariño é un porto, sobor de todo, de baixura. Hai moitos barcos de cerco, os tarrafeiros, que tanta sardiña collen. Hai uns anos, non tantos, levaban ata unha lancha ao remolque, para enchela tamén de peixe, as bodegas non daban abasto. Unha das tradicións mariñeiras de Cariño, que nen se sabe onde ven, é a de non asubiar nos barcos. Cantar todo o que sexa, asubiar máis ben non. É cousa de malagoiro. Case que todos os homes de Cariño viven ou viviron adicados ao mar. Logo, cando xa chega a xubilación, inda veñen a hora da entrada dos barcos no porto, por ver, por controlar, xa que teñen que ter os pés na terra, ou menos ter os ollos por riba do auga.